Raúl Soutelo ademais de profesor de instituto, tamén universitario, as dúas cousas. Un dos máis pugnaces estudosos que hoxe temos sobre a emigración en xeral, a emigración galega, e sobre todo sobre os efectos desa emigración galega no lugar de destino, nos lugares de partida, quero dicir. Estudou, fixo unha tese monumental sobre este asunto a través das súas pesquisas que foron, digamos, coherentes coa súa dedicación profesional en cada instituto no que estaba de ensino medio, iba descubrindo cousas novas e chegou a facer con esas pequenas pezas chegou a facer un puzzle extraordinario, quer de Caldas de Reis, quer de Valga, quer da zona de Ferrol, quer da súa de Amoeiro. Faltouche algo Lugo, que aí fallache bastante, non? Eu creo que a propia Dirección Xeral de Educación non estuvo atenta en destinarte a algunhas zonas de Lugo. En fin, que el vai falar de redes microasociativas, non? Sí, sobre as consecuencias. Sobre as consecuencias. A min, entre moitas cousas que me quedou por decir, unha delas foi que os galegos na América fixeron un gran esforzo de microasociación, non só de macroasociación, tipo centros galegos, etc., sino de microasociación, que é algo originalísimo por parte no concerto das emigracións europeas. Pero tamén ten a súa repercusión e a súa traducción para o interior. De modo que a tese está publicada xa. Non, e a tese... Hai que publicala. Por cachos. Por cachos, pero publica moitos libros. Non dou conta dos libros que fixo, porque agora de memoria non o sei, pero é un autor moi prolífico, moi seguro, moi entusiasta, e todo isto determina que é un gran investigador e un profesor. Pero a mí, como profesor, non son quen para enxuicialo, que non son alumno dele. Non ten que sufrir. Pero sí como investigador. Además, estive na tese doutoral del no Xuri, puiden apreciarlo directamente. De modo que, moitas gracias por vir, e tes a palabra. Vou ir para ali para ver as cousas, non? Bo día, escoitaseme ben, así? Sí, ben. Pois iso, bo día, moitas grazas por asistiren, ao Consello da Cultura por convidarme, ao profesor Villares polas súas magníficas louvatorias e merecidas verbas, que, como é evidente, pois é froito do aprecio que me ten. Claro, para min é un auténtico desafío e tamén unha honra, por suposto, participar neste congreso a carón dos mestres, dos profesores de referencia nestes temas. É a razón pola cal lles puxen por aquí algúns libros, podería haber, lóxicamente, moitos máis, pero, claro, falar desto é, basicamente, tratar de transmitirlles o estado da cuestión que é froito de investigacións do propio profesor Ramón Villares, que acaba de agasallarnos unha conferencia magistral, de Xosé Manuel Núñez Seixas, que, bueno, disculpamos a súa ausencia, tuvo que sair, volverá, do finado profesor Alejandro Vázquez. Esta xente foron deixando o estado da cuestión, prácticamente esgotaron o tema, ou case, sobre os diferentes aspectos da emigración galega a América, e tamén de Xoán Carmona polo que atinxe o investimento do diñeiro dos emigrantes. Moitas das cuestións que eu traía e que figuran incluso nesta presentación xa as mencionou o profesor Villares, co cal vou nas ir saltando. Quizáis destas tres que teño aquí, unha que fixo un guiño o profesor Villares é si se pode seguir investigando sobre isto. Claro, a veces eu teño a sensación de, sobre todo polo que lle escoito a Núñez, que é un tema case esgotado, pero, bueno, tamén é posible que haxa subtemas ou cuestións particulares, concretas, nas que sí se poida seguir facendo investigación, ou mellor xogando coa microescala e ampliando a cambio a escala temporal, incluso coa escala América. Bueno, esa imaxe hipercrítica, negativa do regionalismo que explicou o profesor Villares, eu citaría tamén a Lamas Carvajal por aquilo de Ourensanía, sobre todo, pois claro, os traballos de Lamas chegaron a xente, tiveron unha pegada importante, incluso logo tamén no que foi o agrarismo. Cando empezamos a ver que imaxe tiña o agrarismo de emigración, é unha imaxe contraposta.
esa imaxe de mal necesario por parte de Solidaridade Gallega, é unha imaxe moito máis negativa por parte dos activistas alrededor de Acción Gallega, de un cancro que extenúa e debilita as aldeas. Vicente Risco, que sempre foi alguén, polo menos no que atinxe a súa capacidade de entender como etnógrafo, como antropólogo a sociedade galega, foi, quizáis, quen tivo unha imaxe máis negativa, pero tamén máis coherente, máis argumentada sobre a pegada da emigración. E dixo cousas, deixou por escrito argumentacións que certamente tiñan un fundamento. Claro, aquí contrasta moito isto, que é un guiño da Irmandade Nacionalista Galega ao agrarismo, precisamente para tratar de conseguir un apoio social e electoral, unha masa de maniobra, pero que está dicindo claramente que hai que rematar coa emigración, ese pechar as portas, e que anos despois dirá Celso Emilio. Claro, iso contrasta co segundo texto, porque acusa a emigración de prácticamente calquera tipo de mal social, cultural, etc., para a sociedade galega, non? Isto é, pois, excesivo. Pero, bueno, insisto, era a imaxe de Risco que logo argumenta. Nas súas obras de etnografía argumenta moi ben todo isto. Bueno, claro, todo isto está sintetizado, acaban de oílo, e ademais o ten dito incluso nunha entrevista moi bonita o profesor Villares, esa tradición maldita, esa condena, con máis ou menos argumentos, da emigración por parte do nacionalismo, non só da xeración das Irmandades, senón tamén dos que en certo modo foron os seus epígonos, os seus continuadores, a xeración de Galaxia. A intervención de Ramón Piñeiro no primeiro Congreso Galego de Emigración en Bos Aires é senlleira neste senso, o sea, ten parágrafos onde culpa aos emigrantes de deserción e ao final acaba mostrándolle o camiño da redención, que basicamente é seguir o guieiro que lle marquen os propios intelectuais, neste caso da xeración Galaxia. Bueno, entón, chegados a este punto, claro, a cousa é que tamén un pouco onde o profesor Villares nos deixou o tema, realmente que consecuencias a nivel microsocial, non tanto a nivel macro de construcción da identidade cultural e política de Galicia, senón máis a pé de obra, que consecuencias tivo a emigración, que non foron todas positivas, pero moitas delas sí. Claro, e isto sabémolo hoxe logo de case 30 anos de investigación dende a historia económica por parte da profesora Rodríguez Galdo, sobre todo do equipo de Xoán Carmona, seguramente lle soan os 2 volumes de Empresarios de Galicia. Tamén é unha consulta rápida, útil e axeitada estes volumes que sacou a Voz de Galicia de Fernando Salgado. Aí hai moitas historias de retornados de emigración que invisten, pero que ademais invisten en empresas, que no sector secundario, no terciario, o sea, encontrou que se ten dito, hai unha burguesía moderna, emprendedora e innovadora nas vilas e nas cidades galegas do primeiro terzo do século pasado, claro, nomeadamente na costa, a Galicia Atlántica e outra cousa, por suposto. E iso está directamente conectado con América, con Cuba, con Bos Aires, fundamentalmente, pero, bueno, tamén con outras cidades americanas. Quen son os beneficiarios da emigración? Pois, en primeiro lugar, os que nunca emigraron. Toda esa rede de ganchos de axentes de embarque, de consignatarios, os representantes das navieiras, que son os que se encargan de mandar milleiros de persoas a América, esa man de obra que se precisaba en América. Galicia intégrase dun xeito subordinado na economía atlántica, na globalización de fai 100 e pico anos. Estas fotos dan boa idea de todo iso. E aí crease unha auténtica rede, unha burguesía emigracionista, usando os termos do finado profesor Alejandro Vázquez, que é a que tira proveito, e que logo diversifica o seu negocio, incluso coa banca, por suposto, a parte das remesas de emigración van a xestionar a banca da época, e tamén tiran proveito. E iso é o que fai que a emigración galega se vai espallando dende a costa, dende as zonas portuarias, pensen na Coruña, en Vilagarcía e en Vigo, cara ao interior. Este mapa está tirado dos traballos de Alejandro Vázquez. Pero tamén se benefician aquelas persoas do común, aquelas familias máis ou menos humildes, que precisaban un diñeiro extra para poder vivir, para seguir vivindo.
para mercar terras, gando, para pôr de seu a terra e o gando que tiñan de medias, para mercar maquinaria agrícola, para establecer un pequeno negocio, para reformar a casa, para mercar unhas sillas, para vivir un pouco mellor, para distinguirse tamén. Xente como esta. Este é un casal novo de Porto do Son e a diferencia de traxe débese a que el volveu de emigración e fixo a foto coa súa dona. Esta é outra familia de Queiruga, unha parroquia de Porto do Son, e a foto faise para os que non están, para o fillo que está emigrado. E a foto tamén era unha remesa. Saía caro, era costoso facela, sobre todo acá, e era unha maneira de expresar ese cariño. Bueno, os fomentadores da diáspora, esa burguesía emigracionista, está moi ben estudada por Alejandro Vázquez, polos traballos de Xoán Carmona, e non lles vou insistir moito sobre isto, só que se formou unha auténtica rede que chegaba dende Vigo ou dende a Coruña ata a maior parte das aldeas galegas e o mesmo no norte de Portugal. E todo isto vencellado coa modernización, coa mellora dos transportes, que o que facía era facilitar a viaxe. Non se abarataron moito o custo da pasaxe, pero o que sí se reduciu foi o tempo que estabas embarcado e un tempo no que gastabas cartos e non gañabas diñeiro. Entón, ao cabo, o custo dese desplazamento é reducible. Bueno, tamén aumentou a competencia, a propaganda. De feito, se facemos un seguimento das revistas, mesmo a famosa Vida Gallega de Jaime Solá, financiada en parte por esta burguesía emigracionista, pois hai todo un discurso de fomento de emigración e tamén se agacha na medida do posible os aspectos máis negativos. Pensen na explotación das mulleres, mesmo sexual, no Río da Prata. Ou en Cuba. Son novas que non convén que se saiban acá. Bueno, vou empezar a movelos un pouco polo país. Eu non teño moi boa memoria, realmente teño moi mala cabeza para os nomes, entón van disculpar que vaya mirando, porque que senón sería incapaz de citarlles máis de 3 ou 4 nomes. Así que disculpas por adiantado. Fíxense nestes dous cartaces. Están tomados da prensa local de Caldas de Reis. Unha vila moi interesante, sobre todo fai 100 e pico anos, onde se poden ver todos estes procesos a microescala. Hai unha burguesía moi emprendedora, hai 2 ou 3 familias que compiten polo negocio, sobre todo polo negocio de emigración, o control do diñeiro enviado polos emigrantes, e compiten tamén pola política local. Bueno, pois estas faccións todos teñen o mesmo perfil. Falar de Mosquera ou de Lixardo Domínguez por unha banda e dos irmáns Salgado pola outra é remitirnos ao mesmo grupo social que seguiron traxectorias parellas e acabaron competindo nuns mercados limitados. Laureano Salgado é unha destas persoas que a mí me gustaría poder meterme na máquina do tempo e ir a entrevistalo, porque máis tiña uns certos coqueteos co regionalismo da época. Fixo un periódico, Fray Prudencio, onde defendía o que era o seu modelo de modernización, integrando os emigrantes, sobre todo mentre lle mandaran diñeiro que xestionaba el, de modernización da comarca, de aí o ferrocarril, a presa hidroeléctrica que hai ali en Segada e demais. Os edificios que tiña demostran o poder que acadou e, por suposto, tamén investiu en balnearios. Era representante dunha navieira. Era a persoa que trataba de tú a tú nada menos que os Sagasta. Os Sagasta tiñan enfeudado o distrito de Caldas, pero quen mandaba en Caldas eran os Salgado. E cando o deputado e ministro Bernardo Mateo Sagasta viña a Caldas, nin siquiera abría a súa casa. Iba do Salgado para demostrarle a todo o mundo esas relacións fortes. Bueno, liñas abertas de investigación. Fai xa unha chea de anos, pois claro, o tempo vai pasando. De pensar ahora no 95, pois carai, xa choveu. O profesor Villares e Marcelino Fernández publicaron un libro que sigue sendo moi útil para iniciarse nestos temas, para ter unha visión xeral. E nese libro hai unha listaxe de correspondentes deste Banco de Comercio Hispano-Argentino en 1904. O sea, aí temos unha listaxe desta pequena burguesía local que estaba na base de toda esa rede de recluta e de envío de emigrantes. É unha listaxe da que se podería tirar. Que eu saiba tense feito pouco. Eu, as catas que fixen, pois, con máis ou menos fortuna foron saindo cousas.
Entón, aquí ao mellor había, pois, unha base con isto, e o que lles ensino agora, para tratar de traballar sobre esta burguesía local, vilega, emigracionista, sobre estes beneficiados de emigración. E o mesmo, porque aparte desta fonte temos ahora mesmo outra magnífica, que é a tese de Xan López Facal, sobre a Casa de Banca do Olimpio Pérez en Santiago, pero tamén tiña unha rede de correspondentes que se corresponden a este mesmo modelo, de comerciante, vilego, con varios negocios, algúns legais, a tenda de tecidos e outros alegais, a axencia de embarque, pero, bueno, esta xente que iba prosperando e que algúns deles se converteron en casa de banca porque había que xestionar, había que entregar o diñeiro que enviaban os emigrantes ou que enviaban legalmente. Porque saben que ilegalmente pola chamada bolsa negra ou, bueno, confiando en alguén que o entregara, pois tamén se enviaba moito. E, claro, problema, pero canto diñeiro nos veu de América? Pois non o sabemos. Pero o que sí é verdade é que os cálculos feitos por Besada, por Peñanovo, que xa indicou o profesor Villares, e, sobre todo, os feitos por Alejandro Vázquez coinciden en que foi moito e moi importante para a modernización non só da economía campesiña, sino en xeral da economía de Galicia. E tamén para a dinamización, para o cambio social e político de Galicia. É dicir, o movimento agrarista, todo, ou por menos en boa medida, o movimento de crítica contra a restauración, contra o sistema clientelar de restauración, a prensa agrarista, a prensa crítica coa restauración e, por suposto, a remesa colectiva máis importante que chegou a Galicia. Esas máis de 500 escolas e centros construídos, financiados e botados a andar polos emigrantes, polas sociedades microterritoriais e de instrucción, todo iso foi imponente, o sea, foi algo magnífico, algo que ao lado do movimento agrarista demostra que era unha sociedade que se estaba modernizando, que estaba despertando e cambiando. Claro, logo, coa Guerra Civil, todo isto desapareceu. Bueno, máis imaxes de familias banqueiras, isto é de Porto do Son. Hai a mellor hai unha eiva ou unha vía de traballo que é que todo isto témolo razoablemente ben estudado para as zonas de interior. E a razón é que os que nos dedicamos a isto, pois casi todos somos de interior. Pero quizáis falten traballos sobre a Galicia costeira. Bueno, eu vivo agora en Porto do Son, estou botándolle unha man ali ao técnico do Museo Marea, empezamos a pescudar todas estas cousiñas e o que aparece non é moi diferente. Claro, que aparecen sindicatos mariñeiros e anarquistas en Porto do Son. Claro, de onde chega ali o anarquismo? Pois, lóxicamente, Estados Unidos. A xente que estive en Estados Unidos, que volveron, e que cando volven teñen unha conciencia social moi forte. Agora en outubro conmemoramos, no canto de estar con la Guardia Civil, como cualquier buen español, como decía un amigo meu de Andalucía, pois nós imos ali a Ponte de Cans conmemorar a traxedia, a matanza dos labregos de Nebra por parte dun pelotón da Garda Civil que protexía un recaudador de impostos. Por que foi posible esa movilización de Cans e de Nebra? Porque detrás están os mariñeiros da Protección Obrera do Son, que son os que consiguen organizar os outros, a xente aguerrida, xente forxada na emigración. As remesas. Primeiro, quen envía as remesas? Pois, basicamente, os que teñen unha relación forte coa familia. Os que agardan volver e asumir a xestión do patrimonio ou, polo menos, os que axudan a supervivencia desa familia. En función do proxecto de vida, pois, ao final, o que nos sae é que o volume de remesas aumenta nas datas previas ao retorno. Aquí, esta gráfica, desgraciadamente, non se ve moi ben, teño que mellorala, pero en ambos casos vemos que se dispara esa línea de remesas, pois, un pouco antes de que volva. Neste caso son persoas que voltaron. Esta mostra está feita a partir dunha pequena mostra, dunha documentación magnífica que levo anos detrás dela e non hai maneira, pero, bueno, eu sigo, que é a documentación contable de Elisardo Domínguez, dun destos que lle falaba antes de Caldas de Reis. Entre outras cousas, a xente de banca. Bueno, únicamente puden traballar con 2 anos e a análise desas remesas, pois o que nos sae é que hai esos 3 tipos que lle falaba antes. As persoas que envían
poucos xiros, que basicamente é para pagar a débeda da viaxe, pouco máis, ou algunha axuda puntual de axuda á subsistencia da familia, e logo consentimos a máis número de giros, isto sería un xiro, ata 6 ou máis, aumentan, por suposto, as cantidades, pero tamén aumenta a cantidade enviada en cada remesa. O sea, isto é ese grupo de migrantes que pensan retornar e que teñen unhas relacións fortes acá, que teñen intereses en voltar. Insisto, isto é unha pequena carta. A ver se en algún momento se pudera traballar coa documentación do Banco Pastor. No Arquivo Histórico Provincial de Ourense está depositada xa a documentación contable da Banca CIF de Verín, me parece, cito de memoria, pero se alguén lle interesa, comprobo o dato. Bueno, invístese en gando, en mecanización, sobre todo na cuestión das malladoras, das trilladoras mecánicas. Un arado compraba unha familia, unha trilladora non tiña sentido. Eso comprábase na parroquia ou a través dun sindicato agrario. Invístese en mellorar a roupa, as condicións de vida, a casa. E aí temos esas mostras de arquitectura indiana. Vale? Isto é de Noia. Cando chegan a Noia, o primeiro que sorprende é isto. Son dous exemplos de arquitectura indiana. Da mal chamada arquitectura indiana porque non hai un tipo concreto. Caldas de Reis, un emigrante de éxito que non só construiu esta casa, senón que pagou tamén as palmeiras da praza onde está a igrexa. Chocaralles isto, é cemento, é hormigón. Claro, isto é moderno, nos anos 20. É unha maneira de distinguirse. Isto é a casa de Cascallar, outros emigrantes tamén de Caldas que volveron, tiveron certo éxito, un deles estableceu o primeiro cine. Cando falamos de innovación, moitas veces esquecémonos que eses investimentos innovadores dos retornados de emigración lévanos, por suposto, as primeiras iniciativas hidroeléctricas, os primeiros saltos de auga, os primeiros encoros, directamente ou a través de outros, como era Laureano Salgado, que investían o diñeiro dos emigrantes. E lévanos tamén a empresas de autobuses, as primeiras empresas de ómnibus. Esta xente afixérase a manexar a maquinaria moderna da época, os coches, as camionetas, en América, pero tamén ao cine, ao cinema, vale? E, por suposto, traballaran con materiais modernos. Logo voulles contar de dúas malladoras que atopamos nas aldeas do monte, en xuño, alá perdido no monte, entre o Son e xa a Serra do Barbanza, e como é posible que os devaneos que eu me dei, para dicir, pero a ver, isto non me cadra, esta máquina non é de Ajuria, quen fixo isto e como? Pois ao final, claro, quen fixeran esas máquinas? Uns retornados de emigración, unha dinastía case de ferreiros, pero que aprenderon o oficio, primeiro en Estados Unidos, traballando na construcción de encoros, logo na fábrica de armas na Coruña, e claro, alguén que aprenda a montar un Mauser, montar unha malladora, pois é unha tontería. É como para nós, cando lle axudamos aos fillos ou aos netos a facer un corte e pega. Remesas colectivas fundamentais, a parte das escolas, con todo o debate fundamentado sobre se o modelo de ensino que trouxeron os emigrantes, que tiñan mellores centros, mellores materiais, mestres mellor formados ou polo menos máis incentivados e máis controlados, pero ese modelo de ensino tamén foi desgaleguizador. Non vou insistir sobre isto porque temos unha doutora que fixo a tese sobre isto na sala, entón, mellor en todo caso que logo non lo explique ela ou que insista. Outro tipo de remesas colectivas, as que beneficiaron a toda a veciñanza, é dicir, teño certo éxito e entón envío diñeiro para mellorar as condicións de vida dos meus veciños, da xente da miña parroquia ou do meu concello. Ou, isto é a praza de Caldas de Reis, ou isto é a praza de Abastos. Eu cheguei a Caldas e miña dona alugoume un piso xusto enfrente, co cal era tonto de todo, ou que era mirar, e enfrente tiña isto. Claro, de aí me dei bruces con isto. Quen paga isto? Un señor que nunca volve a Caldas. Tivo demasiado éxito, se integrouse na élite estanciera da Argentina. Pero este señor ten boas relacións con Elisardo Domínguez. E Elisardo Domínguez, que era un tipo comprometido co país,
era unha boa persoa, onde eu fun descubrindo, convénceo de que el ten que ter un xesto de filantropía tamén que demostra aos caldenses o éxito que tivo. E paga el a Praza de Abastos, que aínda hai hoxe. O asilo de anciáns tamén se construiu e sostívose, cando necesitaba reformas, co diñeiro que enviaban os emigrantes caldenses en América. Bueno, que falarlle de Betanzos. Isto é unha das obras menores, pero non é cousa miúda. Un lavadeiro melloraba moito as condicións de vida das mulleres. Pensen cando van por aí nun regato e ven unha pedra e hai que doblar. Isto hai que facer. Vale. Doblarse aí na auga, para Caldas de Reis hai fotos de mulleres axeonlladas e tirando da roupa da época que mollada pesaba moitísimo. Vale. O feito de que che construan un lavadeiro exento que xa traballa de pé facilita moitísimo o traballo. E é razoable que esas mulleres estuveran agradecéndolle continuamente aos homes da súa familia, porque ao final o que facías era mellorar as condicións de vida das mulleres da túa familia, dos fillos, dos sobriños, cando enviabas cartos para unha escola ou para este tipo de cousas. Os cemiterios. E aquí teño un exemplo. É verdade ata onde sabemos que a emigración americana secularizou, incluso deulle un certo barniz de anticlericalismo aos emigrantes e aos que retornaron. Bueno, tamén era propio de homes, de machos, dito así, con todas as reservas, pois demostrar certa independencia ou incluso falta de respeto ao cura. Era ese desafío, non? E no contexto dos anos 20 e 30, pois era moderno. Iso era unha cousa, pero outra era o cemiterio. O cemiterio era onde estaban os defuntos da parroquia, os nosos mortiños. Entón, o cemiterio, cando había que reformalo, facíase. E se era necesario, antepuñas. Bueno, estas son as malladoras das que lle falaba antes. E, claro, isto non é unha juria. O sea, isto é feito artesanal, con pezas, vale? Pero para facer isto hai que ter uns coñecementos. E o papel dos ferreiros foi fundamentación da agricultura galega. Claro, pense, non están nunha aldea de Chantada ou en Vilamarín, e non nos arriscamos a mercar unha máquina, polo xeral de segunda man, se o ferreiro que temos máis perto non se compromete a arranxárnoslo. Isto é como cando compras un coche, ainda hoxe acabas mercando pois no taller onde sabes que logo xo van a arranxar. Vale? Bueno, esta foto trouxoma unha alumna fai 5 ou 6 anos. A mágoa é que eu demorei en tirar do fío, tirar da foto, porque naquel momento, cando ela me deu a foto, o señor que aparece aquí aínda vivía, aínda me podía contar a historia da máquina. Cando finalmente nos puxemos con este traballo, apareceu a máquina, coido que é esta, pero o señor morrera hai 2 ou 3 anos. O sea, un dos problemas de todo isto, porque isto tamén é memoria histórica, non só o referido á represión franquista e ás diferentes formas de violencia política nos últimos anos. A emigración tamén ten unha memoria histórica e aí onde temos moito, cada vez menos porque as cousas vanse perdendo, pero digo sobre todo para a xente nova, pero onde temos aínda moito que rascar, vale? E nesas familias de burguesía local, nesas casas de labradores e de labregos, etc. O diñeiro da emigración contribuiu á modernización da industria, da economía, dos sectores máis innovadores de Galicia. Pensen en todo o que ten que ver co turismo de balneario, co embotellado de auga para enviar a América, co embotellado de viño. A primeira vez que se embotella o viño en Galicia é para enviálo a América. Vale, aquí teño un exemplo. Vale. Este señor ten éxito en América, volve e non se establece en Porto do Son, establecese en Noia. Monta un café, o Café Argentino, e unha empresa de transporte de viaxeiros, el Argentino. Riestra, o famoso Marqués de Riestra, que ademais de político era un gran empresario, foi un dos grandes captadores de diñeiro de emigración. E nas empresas participadas por Riestra hai diñeiro de emigración, hai investidores de emigración. O mesmo na hidroeléctrica, ben sexa Segade, de novo Laureano Salgado, ou as primeiras iniciativas hidroeléctricas en Porto do Son. Este señor, José de la Parra, era tamén un retornado de América. En América tuvera nada menos que, bueno, en Avellaneda,
tuvera un garaxe, pero un garaxe de alugueiro e reparación de coches. Era alguén que as súas actividades as desenvolvía no mundo industrial. Bueno, pero imos indo cara á parte política. Que é quizáis a que menos me gusta, pero é a que Núñez Seixas me encargou. Entón, non sabemos que viña por aí a me berre por non facer os deberes. Antes diso, que quede claro que o investimento dos emigrantes foi racional e adaptouse moi ben ao escenario, ao mercado no que traballaban. Lóxicamente, unha persoa que volva a Vilamarín ten menos oportunidades de negocio que se instala en Ourense ou en Vigo. Vale, isto hai que telo en conta. Así é todo, houve casos realmente excepcionais. Hai un deles que a min interésame especialmente, que é o de Rosendo Fernández, en Salceda de Caselas. Ata onde fomos capaces de recuperar, grazas á colaboración da familia, estou falando dun mozo que marcha primeiro a Portugal, volve, un mozo de familia moi humilde, marcha a Argentina, acada certo éxito, e cando volve, pois un lugar que ni siquiera tiña nome, era un sitio, pois bueno, perdido ali nunha parroquia de Salceda, empeza a montar negocios. É unha tenda, que logo se converte, claro, en tenda de ultramarinos, a que abastece de toda a veciñanza, serradoiros, diversifica o seu negocio. O sea, é un auténtico emprendedor. Vai sair agora un libro, pois eso, sobre a migración en Salceda, e é un dos personaxes máis interesantes cos que eu me atopei. É un personaxe que é un tanto heterodoxo, no sentido de que, pola documentación, non parece que tivera un protagonismo político excesivo, seguramente non lle interesaba, porque en poucos anos desenvolveu unha rede de negocios variada, incorporou aos fillos, aos xenros, seguramente non lle quedaba tempo. Pero é un personaxe que tamén pasa a política, que nos anos 20, nos anos da dictadura de Primo, incorpórase á política. Este perfil foi moi común, retornados de emigración que se integran ou ben nos sindicatos agrarios ou en todo o que é ese movimento de crítica ao sistema político restauracionista, o que eran os partidos dinásticos, ou, de todo houbo, tamén un sector que tiveron bastante éxito económico, que volven ben sucedidos, e entón o que fan é integrarse nas faccións clientelares. Claro, isto é máis difícil de rastrexar, porque dáse en vilas e nas cidades. E aí o protagonismo tiñao a alta burguesía, ou as vellas elites, ou incluso esa burguesía moderna da que xa lles falei. Pero tamén aparece. Na rede clientelar do Salgado en Caldas aparecen retornados de emigración como os Cascallar, por exemplo. Claro, son os que saen menos nos papéis. Non son os que volven e se encargan de dirixir periódicos ou de escribir periódicos ou de animar sindicatos agrarios. Entón é máis difícil rastrexalos, pero tamén van aparecendo. Claro, faláballe de Salceda, que é o punto onde estamos agora, bueno, é un concello do Baixo Miño, prácticamente de libro, no sentido de que o modelo explicativo, bueno, os diferentes conxuntos de explicacións de como evoluciona Galicia no primeiro terzo do século pasado, témolo en Salceda. Temos unha pequena vila, a Esfarrapada, onde hai unha burguesía que controla o poder local, os Boentes Sequeiros, un deles gobernador en varias provincias e outro secretario municipal. Logo temos uns labradores das aldeas que se ven prexudicados pola fiscalidade do concello, polos arbitrios, os impostos extraordinarios, os famosos trabucos. Entón, isto fai que esa, forzando o termo, esa burguesía agraria, esa pequena burguesía agraria de labradores, de familias de 4 vacas e con terra abondo ou con lugares acasarados, se van pondo ao lado do sindicato agrario, sempre cando o sindicato agrario lle dea beneficios. A malladora para trillar a colleita ou unha defensa fronte aos abusos impositivos dos concellos. Bueno, isto é o que temos registrado en Carballo, por exemplo, en Teo ou na propia Salceda de Caselas, ou en Coles, por citarlles un caso de Ourense. O que teñen aquí son dous exemplos de sindicatos agrarios formados en Salceda e financiados polos emigrantes de Salceda en Bos Aires, e a eso se corresponden as fotos e imaxes da directiva, o Centro de Protección Agraria de Salceda de Caselas en Bos Aires,
e Profederación Agraria de Salceda e Caselas en Río de Xaneiro. Foi moi común que emigrantes dunha parroquia ou dun concello en dúas cidades americanas se unisen. O feito de que uns o fixeran logo tirou dos outros para apoiar todos estes movimentos de modernización política e tamén económica na sociedade de orixe. Bueno, contra quen van a actuar os agrarios e os emigrados de Salceda? Pois contra este señor, que visto así parece un benemérito abuelete, que era Sequeiros Buente, Leopoldo Sequeiros Buente. Leopoldo Sequeiros, ata onde fomos albiscando e nos contou a súa filla, pois non era mala persoa. O sea, non era un cacique malo, non era especialmente duro, non se ensañaba, non era dos peores. Claro, iso sí, mandaba moito. E non había negocio en Salceda que se lle escapase. Vale, con luva de veludo, pero aí estaba o poder de Leopoldo Buente. Tanto que non deixaba que outros membros desa pequena burguesía local poidesen medrar. Pensen en mestres, pensen no farmacéutico, e esa é unha das razóns de que un mestre e un farmacéutico fogar local. Vale? E fan un periódico que se chama El Despertar, o Despertar dos Campesiños, e pídenlle axuda a quen? Os veciños emigrados en América. E aí é onde os salcedenses de Bos Aires e da Habana mandan cartos. Mais ou menos o mesmo que acontece en Caldas de Reis. Aquí tamén polo medio está outro benemérito señor, Laureano Salgado. Laureano Salgado foi un especulador. Detrás dos grandes negocios da provincia de Pontevedra nos anos 10 está Salgado, vale? Apoiado por Riestra, apoiado polo Sagasta. E claro, Salgado tampouco lle deixaba oportunidade de negocio aos membros das outras familias da burguesía da Rúa Real, que era a única que había, en Caldas. E de aí que fagan unha facción para competir con Salgado. De onde sacan os votos? Lóxicamente do campesiñado. E é onde interpelan as sociedades agrarias. Bueno, aquí teñen de novo a Leopoldo Buente, é evidente que era unha persoa con poder, e de redor dil a todos os que trataron de sacarlle ese poder, e conseguiron. Vale? É bastante común. En torno ao ano 17 e 18 é común que esa alianza entre asociacionismo agrario e elites locais alternativas, os que controlaban o poder político municipal, e asociacionismo de emigración enviando diñeiro, porque claro, as eleccións había que, para realizalas, había que pagalas para que non se aplicase o artigo 29. Entón, en algúns concellos consiguen desprazar do poder local a esa bella elite, convértense nos outros, que decía Vicente Risco, pero non en todos, porque claro, esta elite local de restauración, estes caciques, se prefiren chamarlle así, tontos precisamente non eran, e o que fan é captar e integrar a moitos desos líderes agrarios, ou ben como concelleiros, ou con algún cargo vinculado ao concello ou ao xulgado de onde tirase unha renta segura. Claro, o secretario municipal era o máis ambicionado. Pero, bueno, o escribiente tamén estaba ben. Vale? E por esa vía de cooptar, de seducir, de comprar, se queren decirlo así, foron desartellando, foron dividindo o movimento agrarista apoiado polo asociacionismo dos emigrantes en América. Bueno, o asociacionismo de Salceda divídese, de feito. O Centro de Protección divídese cando os veciños de Entenza deciden, vai facer agora 100 anos de todo isto, que a política está ben, pero que Leopoldo Buente é casi imbatible, entón mellor vamos facer obras prácticas na parroquia. E forman a súa propia asociación. E que fan? Pois o habitual, pero tamén era o referente. Unha escola, un magnífico centro escolar, que agora é un local da Comunidade de Montes, seguiu funcionando como escola ata os anos 70, é un cemiterio. A parroquia necesita un cemiterio novo, e iso fano. Como financian? Con festas, con festivais, con esas giras, pero neste caso en Bos Aires. Ahora, iso sí, deixan boa nota de que iso construíron eles. E con esta lousa, o que teñen abaixo, isto
xusto na porta do cemiterio, e cando un entra ao cemiterio de Entenza é un lugar de memoria. Eu insistolle moito aos meus alumnos nesto, ide ao cemiterio da parroquia. Son lugares de memoria dos que sacas información moi interesante. Tamén hai unhas lousas de mármore, neste caso, con nome de todos os emigrantes alcedenses que contribuíron a esta magna obra para a veciñanza. En Valga acontece máis ou menos o mesmo. A familia dos Carbia e a dos Couselo, entre outros, labradores, pero retornados de emigración, artellan un sindicato que foi o decano dos sindicatos agrarios da provincia de Pontevedra. É que é unha historia de éxito, porque conseguiron éxito político. Desprazaron do poder municipal nada menos que a burguesía comercial de Pontecesures. E esa é a razón de que eses burgueses de Requeixo, do que hoxe é Pontecesures, no ano 24 se segreguen. Como xa non son capaces de mandar en Valga, segréganse e forman o pequeno concello de Pontecesures. E a partir de aí en Valga mandan os agrarios, apoiados polos emigrados. Pero, ollo, son xentes reformistas, son labradores. É unha pequena burguesía agraria, insisto, usar este termo moi conflictivo, que despraza os outros. Pero consiguen o éxito na modernización das explotacións agrarias. Compran arados, compran malladoras e ofrecenlles os servizos tamén para rentabilizar o gasto ás parroquias veciñas. De maneira que o Sindicato Agrario de Cordeiro convértese nun referente para as outras parroquias de Valga, nomeadamente a de Campaña, pero tamén para Catoira. Chega a dictadura, Primo de Rivera aproveita a esperanza que había dese descuaje do caciquismo, do regeneracionismo, claro, durou un ano, pero entre o 23 e comezos do 24 prácticamente todas as corporacións municipais de restauración e a maior parte dos secretarios municipais son cesados. Dende o 24 moito deles foron repostos. Cando fan iso, que alternativa tes? Se eliminas dun concello os concelleiros de sempre, que che queda? Os outros. En verbas de Vicente Risco. Quen eran os outros? Os agrarios e os retornados de emigración. E, ollo, os mestres. Tense insistido moito, por claro, a documentación é o que nos di, nos mestres apoiando as sociedades agrarias, apoiando a xente do común. É razoable. A maior parte dos mestres procedían de casas de labregos ou de labradores, non tiveran un proceso de desclasamento ideolóxico como tiñan os curas nos seminarios, e cando volvían, a maioría deles vivían onde traballaban e compartían a fame, a miseria, as duras condicións de vida da xente coa que traballaban. O sea, daquela sí que os mestres formábamos parte da comunidade educativa. Agora non, e por iso tamén non nos fan caso, e de aí que nos queixemos. Pero claro, é que daquela ser mestre é unha cousa máis seria e máis importante para a veciñanza. Que acontece no ano 23? A dictadura de Primo ten que buscar persoas que non estean contaxiadas pola vella política. E aí onde botan man dos mestres. E están aparecendo moitos mestres como concelleiros ou alcaldes nos anos da dictadura. É un funcionario do Estado. Págalle directamente o Estado. E depende do concello para a vivenda, pero fundamentalmente depende do Estado. Entón, neste sentido, os mestres podían ser os máis jacobinos de toda a elite política social que había nun concello. É algo sobre o que deberíamos rabuñar máis, ao meu entender, porque logo mesmo na dictadura, a partir dos anos 50, volven a aparecer mestres nos consistorios ou incluso nas secretarías de hermandades sindicais. Claro, xa son mestres formados nas escolas de magisterio do franquismo. Nada que ver con esas magníficas xeracións de mestres do primeiro terzo do século pasado, que foi o grupo máis represaliado, non é casualidade, polos franquistas. Bueno, insisto, Valga é unha historia de éxito, pero insisto tamén que non lles estou contando nada novo que non tuveran dito xa os profesores Ramón Villares ou Núñez Seixas neste libro que vai facer 20 anos. O tempo pasa. Supoño que lles sorprende o das malladoras. Claro, isto é algo que che marca. Se participache nunha malla, as persoas de máis idade, ao mellor sábeno,
é algo que che queda. Entón, unha malladora é unha máquina moi bonita. Atopar unha malladora, fotografiala ou meter a cabeza dentro dela para ver como raio funcionaba isto, é algo que, pois, do máis bonito que eu he sido as miñas experiencias investigadoras. A máis bonita, sin duda, foi traballar no Museo de Ramón Caamaño uns días, foi espectacular, pero a segunda foi recuperar localizadas, vamos, porque as máquinas siguen estando onde teñen que estar, que é na casa dos herdeiros, as malladoras que lles ensinaba antes. Isto é da Casa do Patrón, do Museo Casa do Patrón en Doade, e isto sírvenos para ir indo dun lado para outro, cara a Lalín, cara a comarca Odeza. Esa interacción entre agrarismo como dinamizador do cambio político, de desplazar as vellas élites locais, e apoio dos emigrados, neste caso do Odeza, de Lalín e Silleda en América, está moi ben estudado para esta comarca. Os traballos do profesor Malleiro e de Núñez Seixas dannos unha visión de conxunto. Bueno, e que resulta de todo isto? Primeiro, hai un asociacionismo temperán e vizoso dos emigrantes lezanos, tanto en Cuba como na Argentina. Moitas desas asociacións priorizaron os investimentos na parroquia de orixe. Pois claro, isto era un problema. Agora ímonos ir a Bos Aires. Formamos parte dunha sociedade de emigrantes. A cuota que pagamos, a que a dedicamos? A facer festas, a atoparnos, a cuestión de sociabilidade, sobre todo a asistencia sanitaria, a mirar por nós ou a mirar pola parte de nós, as nosas familias e os veciños que quedaron alá. E isto sempre provocaba un debate. E era frecuente que se dividisen as asociacións. De feito, moitas sociedades de emigrantes de ámbito municipal dividíronse cando se discutiu onde construir a escola. Na miña parroquia, non na miña, pois entón dividímonos. Os de Vilamarín fixérono. Os de Coles foron capaces de manterse unidos. Bueno, pois en Lalín hai varias escolas construídas co diñeiro dos emigrantes e directamente co control dun desos emigrantes que volveu para asegurarse que a obra se realizase, porque tamén había picaresca. O diñeiro que viña de América non sempre se xestionaba ben, por iso as sociedades de emigrantes procuraban ter xente de confianza, da súa confianza acá, ben fose en Lalín ou en San Sadurniño ou en Coles, alguén que rendise contas, alguén de fiar. Que acontece? Que, bueno, fai pouco tuvemos a sorte de poder mirar un arquivo familiar do Orbigide, dunha casa de labradores que estuvo moi ben sellada con todo isto, e a través dos apuntamentos de Manuel Vigide, conservados polo seu neto, o que comprobamos é que hai unha correspondencia total entre o número de socios, o sea, a nivel parroquial, a ver se son capaz de explicarlo ben, a procedencia parroquial dos socios destas asociacións de emigrantes da zona do Odeza en Argentina, ou nas parroquias onde son a maioría, coincide coas parroquias onde tamén eran a maioría dos asociados a unha federación agraria. É dicir, había unha correspondencia, un alter ego. Era a maneira de que funcionase, era esa tenaza, esa interacción osmótica, en palabras de Núñez Seixas, para mellorar as condicións de vida, para modernizar Galicia e os galegos, a xente do común, que era o que lle interesaba a estes emigrantes. Con todo, Vicente Risco tiña razón en moito do que afirmou. Insisto, se non o fixeron, procuren lerse o Risco etnógrafo. Ten un traballo magnífico sobre unha parroquia da Limia, nos anos 20, Terra de Melide é magnífico, o volumen dedicado a Ourense da Geografía General do Reino de Galicia dos anos 30 é unha descripción densa, histórica, etnohistórica, o que queiramos, pero é magnífico. Risco era un observador moi perspicaz e sí que se dá conta de todas esas consecuencias negativas da emigración. Marchan os homes, pérdense a forza laboral máis cualificada, pero en riba encarecense os xornais e iso tradúcese nunha sobreexplotación das mulleres e dos nenos. Encarecese o mercado de terras, claro, aumentaba a demanda de terras e de gando, co cal subiu o prezo. E as persoas que non emigraran, as familias que non tiñan emigrantes, non poden mercar eses bens básicos. As familias máis pobres, os camareiros, caseteiros e os caseiros,
que participaron menos na emigración a América sufriron un proceso de empobrecemento comparativo e de proletarización. Vale, isto tamén foi... Logo, o propio feito do abandono das terras, que tamén se albisca xa nos anos 20, e claro, de aí a hoxe, pois prácticamente hai unha continuidade. Hoxe a noite marcharei alá para Moiro, a casa de miña irmá, e mañán irei cun amigo a decotar un carballo. A min dame pena ver o monte a monte totalmente abandonado. O sea, esa bomba ecolóxica que temos aí e que aí hai esos ciclos de lumes. Claro, a nosa xeración non está asumindo o que lle toca, que é o relevo xeracional das propiedades que dun xeito ou doutro imos herdar. Pero claro, isto xa se albiscaba nos anos 20. Logo, o que afectou as mulleres. Sobre isto hai moito mito. A documentación está nos desmentindo o mito. Homes que marchaban para lá e se olvidaban das mulleres, das súas donas. É posible, seguro que sí, pero a documentación o que nos conta é outra cousa, que logo, se queren, falámolo. Agora, moitas veces, tamén é bo que o home este lonxe e que non te maree. Primeiro, para que non te encha de fillos, porque en cada parto te la juegas. E isto todos sabemos de algunha avoa que nos morreu de parto ou cuestións polo estilo. Doutra, en Beiramar ainda saben ben, o home que este fora é que mande cartos. Se che manda diñeiro, empoderaste, usando ese termo ahora tan de moda. Se tes diñeiro, realmente tes liberdade. E isto sabíano ben as mulleres de Salceda de Caselas. Claro, as fotos que mandan, a cara de tristura das señoras é un argumento forte. Pero logo, cando podemos, temos moi poucas, a mágoa é que temos moi poucas. Pero cando atopamos cartas de mulleres xestionando, negociando por carta, a organización da familia, a reproducción do grupo doméstico. E aí vemos que esas mulleres din, non. Dores Troncoso, en concreto. O sea, un caso excepcional, porque chegou nos armáns as cartas de José Pérez a Dores e a resposta de Dores, que é magnífica. É unha muller nova e unha muller alfabetizada, que lee e escribe, entón non teñen autocensuras. Unha muller que casou con un señor que lle levaba casi 15 anos, agardando que iba a vivir como unha señora, e el marchou e deixouna na casa anexa do sogro como man de obra barata para a súa familia. E Dores dixo que non, que por aí non pasaba. E entón, José di, compra leiras e planta viñas. E Dores di que non, que o que vai facer é comprar comida para os fillos, mellorar a casa e comprarlle roupa. E nesa anduveron 20 anos. Vale? Claro, se pensamos a inversa, son, de verdade, son as cartas preciosas, bueno, se irán publicadas neste libro de Salceda, con diferencia o mellor, porque hai, o sea, é unha tristura, pero tamén é magnífico ver como unha parella que se querían, que estaban namorados, que se botaban de menos, a nivel sexual incluso, e que o expresan nas primeiras cartas, como todo iso vai morrendo, como ao final Dores acaba sendo unha viúva de vivo, pero a cambio salva os seus fillos. Claro, pensado ao contrario, Dores non tería esas oportunidades de sacar adiante os seus fillos se José estuvera na casa e mandara el. É o tipo de microanálise que por veces nos leva aos aspectos máis humanos de todo isto. Bueno, como non sei, xa nos estamos pasando de hora, entón, simplemente para rematar, que acontece nos anos 30? Moitos destes agrarios e retornados de emigración intégranse nas corporacións republicanas, foron fundamentais. Hai incluso unha categoría analítica que usamos moito, que é a de tribunos populares. Era xente enviada polos emigrantes, fundamentalmente pola Federación de Sociedades Gallegas. Pensen en Ramón Beade, en Suárez Picallo, pero houve xente destes tipo a nivel local. Retornados que van ser os secretarios da Sociedade Agraria e o mestre da escola financiada polos emigrantes e que responden directamente aos emigrantes. Francisco Pérez en Pancho, de Reádegos, en Vilamarín, en Moraña, o mesmo, o sea, un tipo de activista que se repite por todo o país onde se fixeron análises de microescala. Que lle pasa nos anos 30? Convértense en concelleiros, moitos desles, e hai dúas xeracións e tamén dous tipos de comportamento. Con permiso. Os cubanos, que son reformistas, que volveran con cartos
e que acaban integrándose nos partidos republicanos e que algúns diles, a partir do ano 34, derivan cara á ceda, a meu deume certa pena cando me contaron, cando comprobei que os Guzmán Santeiro e Constantino Añel, os que fundaran a Alianza de Vilamarín na Habana, os que desprazaran a Pancho de Reádego nos anos 20, os que entran o 13 de abril en Vilamarín e erguen a bandeira da República, claro, no ano 35, esta xente, retornados de emigración, están reclutando mozos para a Falanxe. E, claro, tamén me dá algo de pena, por iso non yo vou ler, pero, bueno, logo se queren leollas, as cartas que Constante Couselo e o seu cuñado, Gumersindo Ferro, que é onde a miña cabeza xa, se non miro o papel, e envían ao fillo de Constante, sobrinho de Gumersindo. E nesos anos 35-37, como interpretan a situación política. Porque é terrible, son os discursos de Queipo de Llano, ou as arengas de Mola. Claro, son persoas que se fixeron maiores, que vían ameazado o seu patrimonio neses anos 30 de medo á revolución soviética, de acabar coa propiedade privada e de seducción polos discursos fascistas ou reaccionarios. Iso é unha. Incluso retornados de emigración que se converten en alcaldes, por iso lles poño aquí isto, e que teñen que aplicar a legislación secularizadora da República. É dicir, que hai que prohibir as procesións de toda a vida e que hai que obrigar os curas a que pidan permiso para a festa patronal ou para as campás, para tocar as campás. E aí que facemos? Pois unha e dúas. Ou transigimos, mira, isto foi de toda a vida e ímonos enfrontar a veciñanza e ímos perder o apoio da veciñanza. En Salceda e Caselas, o alcalde transige e finalmente dimite. E en Porto do Son pasa o mesmo. Un tipo, por certo, curioso. Hai moita xente interesante, que un problema desto é que paremos no 36. Hai que seguir cara aos anos 50. Dous exemplos. O alcalde de Salceda e Caselas, que transige con todo o que teña que ver con manifestacións religiosas e que incluso parece que as alenta para frear os republicanos máis intransigentes, dimite no ano 33, pero no ano 36 aparece como voluntario de Falanxe e no 37 é un señor de idade, o cal tamén podía ter medo, pensen no Vicente Risco que ten medo e é lexítimo no verán do 36 en Ourense, pero este señor acaba vigilando campos de prisioneiros. O seguinte alcalde, que, bueno, é un gato, o sea, desta xente que eu pude nos rastrexar dende os anos 20 ata os 40. Comerciante, vai ascendendo a nivel económico e a nivel social e político. Convértese en alcalde coa Fronte Popular e non lle pasa absolutamente nada. Os primeiros días da sublevación militar e fascista, colle un grupo de veciños, armos e ponos a defender as casas onde vivían os familiares da Garda Civil. E cando chega unha columna dende Vigo, entregalles todo en perfecto orden. Moitas gracias, e librou como un campeón, dito así coloquialmente. Claro, son dous exemplos, seguro que hai moitos máis. En Coles, o alcalde da posguerra é un cubano que volve con diñeiro, que se converte en xefe de Falanxe, por certo, salvoulle a vida ata onde nós pudemos albiscar a bastantes persoas, o sea, non foi un sanguinario, de feito un dos curas da parroquia pedíalle máis sangue, e onde lle pedían que matase, mallou, que non é pouco, pero bueno, salvoulle a vida a xente, e este señor convértese en alcalde nos anos 40. E incluso axudou a familias de persoas represaliadas. Caso contrario, aqueles alcaldes retornados de emigración ou vinculados co agrarismo e coa emigración que aplicaron con rigor a política secularizadora e, claro, todo o que tiña de anticlericalismo as medidas aprobadas pola Segunda República pagaron coa vida, directamente. É o caso de Celestino Carbia, esta imaxen é do alcalde de Valga, o sea, un señor que pagou coa súa vida ter aplicado a legislación secularizadora con rigor. Bueno, o propio Castor Sánchez en Amoeiro, pois o mesmo, neste caso é un canteiro que tuvo unha experiencia migratoria breve en Francia, pero aí foi onde se contaxiou do socialismo, ou, se nos imos a Beiramar, recoméndolles o libro de Dionisio Pereira,
pois casos de líderes de sindicatos agrarios e de sindicatos mariñeiros que tamén pagaron coa súa vida o compromiso coa liberdade, coa defensa desa Galicia moderna que soñaron e que acabaron que construíron os nosos emigrantes en América. E nada máis e moitas gracias pola súa paciencia. Bueno, como os xefes non viñeron, se teñen algunha pregunta, intento respostala, e se non, coido que procedería a un descanso, non?